galegos, galegas e xente del mundo. Hoxe vou facer o coste da tortilla, que todo Dios me dice a tortilla non vale nada, nunca faz coste do que non vale nada. Vou facer o coste da tortilla, Mirai, teño aquí unhas patatiñas de xinzo de lima, Pudieran ser de coristanco, que tamén son boas, pero son de xinzo de lima. Teño 600 gramos de patatas, porque unha vez que as pele e le quita a casquiña, xa perde 100 gramos. Bajamos o kilo da patata, pero iso perdemos daño. Teño aquí 300 gramos de cebola, unha vez que as pele, tamén perdemos 100 gramos. E teño aquí os huevos. Atendei, Foca aquí cámara. Para facer a tortilla, fame falta 600 gramos de patatas. A 65 céntimos que vale un kilo, 39 céntimos de patatas. Cebolas, 300 gramos a 1,10 €, 32 céntimos. Huevos, 1,50 vale a docena, como leva de huevos, 1,20. Despois aquí temos tamén, que me olvidei, o xamón. E vos diredes, o xamón, tú vas a usar o que reciclas, o que en vez de tiralo, úsalo, non, porque se non usara, botaba yo o can de pienso, por iso fixo o coste a xamón, coste o que me vale o saco de pienso do can, que me vale o saco 15,80, 15 kilos. E como aquí hai 200 gramos, 21 céntimos de xamón. Non quere dicir que o xamón sea malo, Quere dicir que se non fixera a tortilla, aforraba o pienso que lle botaba ao can. E despois botámosle un chorrito de aceite de oliva, que vale 0,06. Xa non vou contar o aceite de pochada de cebola porque o aproveito varias veces. E temos un coste da tortilla de 2,18 €. Despois, para pochar a cebola, facer a tortilla, tardo sobre media hora. Menos de media hora non o dou feito entre pelar, pochar a cebola e o propano, 30 minutos a bombona ajustando. Falei tuve que chamar das bombonas, 37 céntimos de gas. E logo teño 4 bombillas na cociña, teño 6, perdón, pero bueno, puxenlle 4. Fixemos un cálculo máis ou menos, porque a luz agora está baratiña, a xente só asimilou, a luz está barata, 0,14 céntimos de luz. Entón a tortilla vale, como non vale nada, vale 2,69 € a tortilla, 2,69 €, mira a tortilla, está aquí, Agora vai salir a tortilla, 2,69 €, aquí tendes a tortilla, vamos a tortilla. Aí tendes, unha tortilla casera vale 2,69 €. E agora diredes vos, 2,69 € tamén non é moi cara. Quietos. Atendei agora, Isto é o máis importante. O tempo de facer a tortilla, menos de media hora non o dá feito. Podía economizar, facer dúas ao mesmo tempo, pero como só vendo unha, non podo facer dúas. Entón, un empleado, por lei, porque todo dice, hai que pagar o que marca a lei, dereitos, 2.000 €. Entre sueldos, seguridade social, vacacións e todo, non vais a 2.000 €. Como o tipo ten que traballar solo 160 horas ao mes, que son 40 horas semanales, o precio da hora son 12,50. O tipo, ou neste caso eu, para facer a tortilla tardo media hora. Se o empleado ten que cobrar por media hora, non me dixas, no, o tempo que estás parado. O tempo que estou parado, terei que cobrar. Pois o precio dos 30 minutos son 6,25 € a mitad da media hora. 6,20 € a mitad da hora, 12,50 a hora, 6,25 € media hora. Entón a tortilla xa non vale 2,69, 2,69 máis 6,25 de mano de obra, Que todos dicen, non, cobro pouco, non chega o dinheiro. Non é culpa do empresario que os 2.000 € non chega nada, porque ao final cobran 1.000 e pico euros, e todo é seguridade social, impuestos. Pero non é culpa do empresario. Por iso, sabes que pasa? A tortilla vale 8,94, 8,94, nin tan barata é, que vai pasar dentro dun par de anos. Xente non quere vir traballar, porque dice, bueno, se me baja menos do que marca a lei, xa non vou traballar, ainda así pareceme pouco. Que vai pasar? Compraremos unha tortilla destas envasadas, que só valdrá, que xa vale 2,69 máis un euro que gana a empresa, que é unha multinacional, e compraremos unha tortilla destas envasadas ao plástico por 3,50 €. Gandará moito unha empresa grande, pobre máis pobre, e o rico máis rico. Non habrá xente profesional para traballar, porque a tortilla fará un tipo que lle dixan tens que estar aí con a máquina e romper huevos, un tipo así. Porque aí van a economizar o tempo, así, rompendo huevos como un Citroën, así. Un huevo, que marchou un para a galiña, expulsado para a calle xa, 900 € cobra. Iso vai, o que vai pasar, é a tortilla rica hecha en casa, non se comerá. É lei de vida, Veña, macho que teño que traballar.